é Henry Drucker, catedrático de Historia en Princeton. E o pequeno é Herschel Komansky, catedrático de Filosofía en Cornell. Outro catedrático e parece isto un exame. Hoxe non paras de roñar. Quería ver os Knicks pola tele. Ese é Paul Goodman? Non. Anda continuo que o anfitrión vaime publicar un libro. Hola, Doug. Doug Wyatt, o da compravenda de farrapos e osos do corazón. Estou ata as orellas de lle ter que poñer boa cara á xente da revista Furriqueira. Sementeira. Pois logo será que todo o que sementa esta xente non dá máis ca Furriqueira. Non te pases que son amigos meus. Cleveland Cavaliers perden contra os New York Knicks. Mira onde estabas. Hai unha chea de xente abaixo. Robin, ti mira para aí. Hai 2 minutos os Knicks gañaban por 14 puntos. E agora van gañando por 2. Está a ter unha Albi. actuación memorable. Que ten de fascinante un grupo de mozos suorentos que tratan de meter unha pelota por un aro? Pois que é unha actividade física. Nas actividades intelectuais un pode ser brillante e non saber nin papa da vida. Pero, polo contrario, o corpo non mente, como nós ben sabemos. Para quieto. Non, xa verás que ben. Mentres ese fato de doutores andan a departir sobre os tipos de alienación, nos aproveitamos para botar un foguete. Albi, que non. Recorres ao sexo para canalizar a rabia. Por que limita os meus instintos animais aos marcos da psicanálise? Dixo el mentres lle retiraba o axustador. Albi! Aí fora hai xente que traballa na revista New Yorker. Por favor, o que pensarían? Tempo morto. Porras coa Ti sirena. non te alporices. Pero co pouco que faltaba. Onta noite foi un rapaz pitando co coche. Ti que queres? Que paren a cidade? Que hai que facer? Mandar tamén que pechen os aeroportos? Nada de avións que estamos a fuchicar. Estou nerviosa. Vou tomar un Valium. Dime a psicanalista que mellor me iría se vivise no rural. Pero a min non. Que imos discutir isto todos os días? O rural ponme do fígado cos grilos, non hai onde ir despois de cear, as fiestras cheas de bichos mortos, vivir cabo da familia Manson ou dos Lobisón. Vale, pero a psicanalista dime que vivo nerviosa. Onde vai o raio do Valium? Agora xa non se sente ruido. Poñémonos outra vez. Non dou. Como? Estou pa má cabeza. Doeche a cabeza? Dóeme. Moito. Como Oswald de Espectros. Oh, démomela. Para onde vas? Voume duchar en auga fría unhas cantas veces.